Tempada outono e inverno en Moda Ramos. Nas nosas tendas atoparás as mellores marcas aos mellores prezos. Unha ampla variedade na que atoparás todo o que buscas. Todos os estilos e para todas as idades. Elixes empresas coa mellor atención e asesoramento. A maior tenda de moda do sur de Lugo. Ven a Moda Ramos, en Taboada e Monterroso. Na comarca, especialmente en Carballedo, empezaron a semana e o ano con algunha boa nova. A Conselleira de Infraestructuras e Vivenda e Vázquez anunciou lle ontel so alcalde de Carballedo, Julio Llebra, que a Xunta de Galicia licitará este xove 7 de xaneiro as obras de mellora da estrada Lugo 901 o seu paso por este concello. As obras que se executarán desde a Barrela, na intersección coa Nacional 540, ata o límite coa provincia de Ourense, supo foran un investimento de preto de 600.000 euros. Tratase dunha obra que ven sendo demandada con moita forza polos veciños e trasladada polo rexedor local en numerosas ocasións. As características da estrada de CEA, pese a terse renovado o firme hai máis dun ano, manteñen unha alta perigosidade que se ten traducido ademais nalgún sinistro. Etel Vázquez, que mantivo unha xuntanza co rexedor, acompañada pola delegada territorial da xunta en Lugo Raquel Arias, destacou que se ampliará a estrada co fin de dotala de beira vías para conseguir unha maior seguridade da circulación e a comodidade dos usuarios. Na mellorado firme en 2014, investiránse 319.874 euros. Estas novas obras repercutirán en maior comodidade e seguridade pro tránsito comercial e tamén pros os veciños das comarcas de Chantada e do Ribeiro, o proxecto define a ampliación da plataforma ata cada unha sección de 6 metros nunha longitude de máis de 7,5 kilómetros concretamente entre os puntos kilométricos 9860 e 17420 para dotar a estrada de Beira Vías, salvo na zona de paso por núcleos pequenos de poboación que suman 3,5 kilómetros nos que en vez de executar Beira Vías se construirán gavias de seguridade dependente moi lixeira que servirán ademais para canalizar as augas de drenaxe e ao mesmo tempo permitirán a circulación dos peóns. Así mesmo, prevese a rehabilitación do firme nas travesías da Barrela e a Tolda e a mellora dos sistemas de sinalización, balizamento e defensas en todo o treito. As obras que terán lugar este ano están previstas para executar en seis meses. Non será necesario expropiar ningún terreo para acometer estas tarefas.